A negativa do BNG a apoiar un goberno a 4 xunto coa Marea, o Noia e o PSDG, no que a candidata independente e o socialista ostentarían a alcaldía 2 anos cada un, frustrou o acordo para conformar un goberno cuadripartito como alternativa ao PP. Así as cousas, o Noia decidiu apoiar a candidatura do popular Santiago Freire. Tras a xuntanza celebrada esta mañá na que ratificaron a reedición do pacto de goberno, as súas formacións manterán un encontro esta noite para perfilar o reparto das áreas. Estamos en reunións que temos co Partido Popular en estes momentos, que tuvamos unha hora pola mañán e teremos outra xa pois pola tarde e noite con todos os concelleiros electos tanto dun partido como doutro, pois para aclarar, especificar un pouco as materias que vai levar cada un, as competencias, o funcionamento, creo que ao final é o máis importante, é que os veciños que non están a isto de quen ten máis e quen ten menos, vexen que hai unha boa atención hacia todos os veciños e que cada un faga o seu traballo, e en eso estamos. Os independentes, que aumentaron en número de votos e estiveron a piques de sacar un edil máis, solicitarán máis competencias en distintas áreas de goberno. Eles teñeno claro e nos yo dixemos así, que fomos o partido que máis subeu en porcentaxe, casi un 17%, creemos que temos que salir reforzados nas competencias, non en outras cousas, porque non lle pedimos absolutamente nada máis que, bueno, pues, con a dedicación exclusiva, que é a de Marisol, pouco máis, pero si queremos que as competencias en algunhas materias que pensamos que se pode facer de outra forma, xa se verá si mellor, entendemos que sí, pois que sí. Entonces, bueno, estamos en esas puntualizacións que en ningún caso hai unhas distancias que nos salven moi, o sea, que estamos bastante próximos. Con este clima de entendemento, semella que non haberá sorpresa e Santiago Freire será investido mañá venres no pleno previsto para as 10 da mañá.